Sanidade adxudicou a redacción do proxecto construtivo do novo centro de saúde de Noia. Esta infraestrutura estará mellor equipada que a actual para mellorar a atención á veciñanza. O Concello de Noia ten varios proxectos en carteira pendentes de iniciarse. Un dos máis destacados é co que se agarda mellorar a asistencia e atención á veciñanza e o novo centro de saúde. O alcalde da vila noiesa, Santiago Freire, recordou que se levantará en San Lázaro. De actuación número 3, un investimento que vai a supoñer en torno a 10 millóns de euros, onde a Consellería de Sanidade vende a xudicar o proxecto, a redacción do proxecto construtivo para ese novo centro de saúde, onde se vai a dotar de unha serie de equipamentos e infraestructuras asistenciais moito maior que a que ten o actual centro de saúde, vai a duplicar en superficie o centro de saúde actual e tamén se ve incrementado significativamente as dependencias para consultas e para distintos servizos. Radioloxía, emerxencias, punto de atención continuada, ca previsión de dar servicio a máis de 32.000 habitantes os relativos aos concellos de Noia, Portodosón, Lousame e Outes. Esa actuación, según as previsións que temos por parte da Consellería de Sanidade, unha vez que ao longo dos próximos meses quede rematado a redacción dese proxecto construtivo, iniciarase a licitación para a execución da obra que entendemos que se vai a desenvolver ao longo, a execución do edificio, ao longo dos anos 2026 e 2027, dependendo de cal sexa o prazo ofertado por parte da empresa xudicataria da mesma. Este proxecto súmase a outros de entidade que afronta o goberno municipal, como a mellora da depuradora e da DAR ou a espera da conversión en autovía do corredor Brión-Noia.